A acusada, enfermeira no Hospital de Ourense, recoñeceu arrepentida que si consultou no programa informático do Sergas informes médicos dunha compañeira sen permiso. Asegurou que o fixo só por curiosidade. A traballadora do Sergas que a denunciou di que tiñan unha relación cordial entre elas e ao ir mirar unha analítica súa no Janus descubriu que o seu historial fora consultado pola acusada. Como consecuencia de ello, ¿ha tenido usted algún problema de salud o le ha causado algún perjuicio? Sí, llevo tratamiento psicológico. A Fiscalía modificou hoxe o escrito de calificación elevando a pena de cárcere a 3 anos e 3 meses, máis 6 anos de inhabilitación absoluta por un delito de revelación de segredos co agravante de ser funcionario público. A acusación particular pide 4 anos de cárcere e 8 de inhabilitación. A defensa apelou ao tribunal para atenuar a pena polo feito de que a acusada recoñeceu os feitos e pediu perdón. Merece una sanción penal como la que se propone, una inhabilitación para trabajar durante 6 años y 3 años y medio de prisión. Yo francamente creo que no. Non sería a primeira enfermeira condenada coa prisión por mirar un informe médico sen consentimento. A Audiencia da Coruña, pasado mes de marzo, ditou sentenza con 6 anos e medio de cárcere.